E voan ceibes de boca en boca, o ambiente festivo, o mellor ese viño branco fresquiño, mentres entra polo narizo arrecendo a churrasco, sempre deu pé para arreglar o mundo. As penas se esmorecen, todo é emprenado polo son dunha charanga con 4 vellos mariñeiros e algún rapaz novo que fuse dun primeiro amor. Así seguen o mesmo protocolo ano tras ano, cambiando solamente que este ano chove, este ano fai sol. E sobre todo quen dará o pregón prendedor de almas, necesitadas de troula, de honrar a súa patroa, a patroa do mar, desa xente vencellada ao sal, ollar sempre os ventos e ser únicos nun mundo infindo. Nese lugar sen parecido a ningunha das igrexas e adros de toda a comarca, a sombra dos pradairos, eses chanzos de saber canteiro centenario, sempre de tacto fresco e pousar axeito de anfiteatro, desde que contemplar o fermoso escenario do adro de Santa María de Darbo. De arquitectura popular, frente ao cruceiro de fachada barroca, atópanse sentados Luís e Xosé. Nese momento, nunha conversa seria, lume non hai, pero fume beso. Cando de súpeto, Luís dillo ao seu amigo: podería falar por non estar calado, penso que se falamos de romería non ten parangón con calquera outra, non, amigo, non. Enchendo o peito dille: Darbo e Darbo. Xosé con cara de sorprendido replícalle: entón, San Martiño Moaña que? Non conta? De súpeto Luís a alzar a voz dille: San Martiño para ti, miño duro e peidos de tanta castaña, soltando unha sonora gargallada. Xosé levantouse súbitamente e mirou os ollos de Luís coa vea hinchada e os ollos abertos como pratos, mentras irritado non prenda a lingua. Ainda máis romería de que Darbo, ti que pensas? En novembro, co frío que vai, a maldita choiva, non axudan, non, a traer público, pero sempre triunfa. Mira aquel Roberto non ten máis a atender na súa taberna, onde ben podes degustar un bo cocido, ben sentado e abrigado, como nun ambiente tan familiar e festivo, típico de Furancho. Distinto de Darbo, sí, pero pa min con moito máis encanto. Nese mesmo intre, Luís terma da man de Xosé bisbándolle forte na orella: sente a coca, machiño, que che vai a dar algo. Un de Moaña e un de Darbo non van perder a amizade por dúas grandes romerías. Tes razón, Luís, pero veña, vamos a de Mariñán a por outro changueiro. Temos moito que celebrar, meu amigo, vamos. E deixando atrás eses momentos que sempre se dan de tumba que dalle, e dalle que tes, de turrar cada enseo polo seu lugar, polas súas romerías de tanta tradición e celebración para toda a veciñanza local e tamén da comarca, os dous amigos botando as mans polo lombo un do outro, subindo cara aos furanchos que hai debaixo dos soportais por riba do adro da igrexa de Darbo. Non aguantaban máis a ledicia nas súas gorsas, entre trago vai e trago ven, alzan os changueiros coa súa consigna xa como rito tribal: viva Darbo, viva a súa xente, e o que veña donde veña, en Darbo ten familia. Ambos continuaron cos seus espigados corpos en vertical e os cómodos sobre a bella táboa de madeira e os changueiros nas mans. Embriagados pola paisaxe e as fechas de Albariño, a súa lingua traballa soa. Solamente cuestión de paciencia e a mitad dunha botella baleira cunha puñetera etiqueta pa que a lean indioses comenzan a sentir que son xóvenes outra vez. Total, mañán xa será outro día. Que lembranzas, meu amigo, xa pasaron tantos anos e seguen a botar petardos, as cadenitas nos cambiaron, a mesma familia ano tras ano, agora con algunha que outra colchoneta elástica nova pros máis cativos e pouco máis. Lembras os paseos á fonte coas mozas? A miña primeira moza foi aí, estaba a voltas pola igrexa, eu esperando a ver se me decía que sí, cando lle pedira salir, e solamente tiña 15 anos, unha doío ben guapa e alta. Todo parece que quedou nunha imaxen casi perfecta. A súa magnífica igrexa, a súa máxima no adro e as ganas de sempre de disfrutar de Darbo. Pasaron as horas, caiu máis dunha botella e estaba moi claro que o mundo non o iban a arreglar, pero faltáballe pouco. A verdade que o que non consigue Darbo na xente, nada o fai. Penso que ningunha data de todo o ano é agardada con máis ganas para xuntar as familias, volver ver os amigos e, sobre todo, a licencia para voar, porque Darbo é Darbo. Moitas grazas.